Ola, boa tarde. Son Nevella Pol, é unha galega e neurocientífica aquí no Texas Medical Center en Houston, nos Estados Unidos. Permítanme esta intromisión no Ateneo Atlántico de Vigo para mandar unha mensaxe a nosa ben querida María Xosé Porteiro. Antes que nada, quería agradecer a María Luisa Abad por organizar este evento e por darme a oportunidade, non, de dirixirme a María Xosé, a todos vostedes, e tratarei de ser breve. Pois ben, como a todos vós, eu a María Xosé teñolle un profundo agarimo e gratitude e admiración, non? Estou segura que moitísima máis xente se ten beneficiado da súa bondade, non? E é de xustiza este recoñecemento e agradecemento público. María Xosé é unha persoa entregada á xente que disfruta dando sen pedir nada, non? É unha das mellores terapias para a felicidade que existen, pero curiosamente non é algo pouco común. Marixé é unha persoa tamén que penso que é íntegra, né, con uns valores moi poderosos plasmados na súa obra e na súa maneira de ser e de vivir, non? Maila que tamén, pensando ben, sendo filla dun cheirego, pois e tamén sendo filla da diáspora, pode que sexa eso, unha maneira de ser que vai na nosa memoria xenética. Para min é unha mentora, unha mestra, e iso faina unha persoa especial, non? Gustalle enseñar, e gustalle aportar, e apoiar, e axudar, non? Admíroa pola súa defensa férrea dos seus ideais. Non só de palabra, non? De obras e feitos, pola súa curiosidade e empatía, pola súa templanza, pola súa serenidade frente ao mundo hostil moitas veces que nos rodea, e transmitindo todo con emoción, pero no que fai e como fai, pero cun sorriso. Sempre desprendendo esa positividade e calma e sutileza e dulzura, pero con moita forza ao mesmo tempo, non? Demóstranos que ca súa palabra reflexiva e sosegada podes cambiar o mundo moito máis que a xente que fai berrando, con indignación, con ira, con rancor, que nos bombardean con ese estilo de persoas a diario, non? Nos medios, enchendo a boca de propaganda, e queda todo en fume, como dirían os nosos avós. O vínculo de María Xosé Porteiro coa emigración, e sobre todo cos que estamos fora, é enorme, é inmenso, tanto a nivel persoal como a nivel profesional, co seu traballo de política exterior, ou cas súas maravillas de obras, por exemplo, esta obra de arte que é Sándalo, que eu teño aquí no meu despacho, para min representou a ventá da emigración e a ponte desde este lado do Atlántico con Galicia. É unha persoa que pon nombre a esta conexión, non? E seguramente que tamén outro factor moi destacado de María Xosé, non teño ningunha dúbida que cada un de vós que vai a falar sobre ela hoxe, pois vai mencionalo, non? Cada unha das adicatorias vai falar de o papel de María Xosé no feminismo. Pois ben, Marixé é unha defensora incansable, non? Por convicción. Como o seu enorme legado literario reflexa e recopilado tamén eu en todos estes artigos, tamén teño este libriño aquí dela, adicado, con moito orgullo, pois todos estes artigos que publicou na Voz, en todos estes xornais, eh, dende fai tantos anos, non? Exalzando o papel da muller e defendendo os seus dereitos. Esta rebelión leva labrando desde antes que moitos de nós naceramos, e non o digo para sumar anos nin facer contas, senón porque o feminismo para ela non é unha moda pasaxeira. A proba delo foi, por exemplo, a súa participación xunto con outras parlamentarias galegas como Pilar García Negro, etcétera, non? Na Conferencia Mundial sobre a Muller en Beijing no ano 1995, por exemplo, un exemplo de moitas. María Xosé loita a conciencia pola xustiza, pola defensa dos valores e deses valores, e para elo tivo tamén que expoñerse, non, durante a súa carreira
a unha vida fora da zona de confort. Iso é unha realidade. Para romper eses moldes e rachar estes estándares para que a rareza de antes agora sexa o cotidiano, non? É iso que lle temos que agradecer, non? De ver unha muller que en algúns eidos que non típicos de homes, sobre todo políticos, non? Se aceptara e iso é enorme. E non quero alargarme máis, xa dirixo-me a ti, María Xosés, que estareiche moi agradecida pois por tantas cousas, pero por darme, por exemplo, a confianza de compartir contigo o primeiro boceto do meu libro de consciencia sobre a pandemia, por facer esa revisión de estilo tan necesaria, por enseñarme a poñer os puntos e as comas onde tiñan que ir, ben, sobre todo eso, por axudarme a pulilo, e que me empuxou, animoume moito a mandarlle aos xerais. Tampouco me esquecerei das túas palabras no muiño do Rañego, tamén dos en Vilalba, ou dos teus consellos cando di o pregón do San Froilán e non puiden nombrarte nese pregón, sin dúbida, e onde falaba que sentía unha profunda admiración por aquelas escasas parlamentarias alá nos anos 90, rodeadas de tanta garabata, pero co seu talento e vocación erguían a dignidade das mulleres sen facer espavento ningún, e realmente así foi e así o creo, non? Pero sobre todo quero agradecerche por estar sempre aí, non? Aínda que non nos vimos aunque non, os que non vivimos tamén, aunque nos vemos de cotear e non nos vemos seguido, pero saber que estamos presentes e que mantés esas pontes, eses enlaces cos que vivimos fora de Galicia, e é moito de agradecer, non? Que se manteña esa conexión e que haxe ese pensamento de comunicación entre ambos lados, e non non é algo moi doado de conseguir, non é complicado, non manter ese contacto. Normalmente a xente contacta contigo cando ten unha pregunta, unha petición, ou e logo desaparece, pero ti non, ti segues aí e sempre me tes moi presente, por tanto, a nivel persoal agradezcocho moito. A pesar de todo, o que máis admiro de ti, para que vexas, é a túa faceta como nai, orgullosa, a nai traballadora que dá exemplo e soupeches perfectamente transmitir todos os teus valores aos teus fillos, a Llerena que coñezo, a Ozo ainda non. E iso é, para min, e para calquera nai traballadora é grandioso, non é? E nada máis, afortunados Alberto, Llerena, todos os presentes que hoxe te acompañan en persoa, xalá pudera estar eu, e como ti ben dís todo mel sobre filloas, e como tamén ti te defines a ti mesma, cando dís sempre pensei que eu son o que fago, muller de pensamento e acción, e non podo estar máis que de acordo con esa frase. Desfruta moito do día e unha forte aperta. Piquiños, chao.